Os arqueólogos volverán traballar no xacemento da Lanzada. Esta mañá o presidente da Deputación de Pontevedra anunciou novas escavacións neste enclave sanxenxino. O proxecto inclúe tamén tarefas de mantemento na parte xa descuberta. En primeiro lugar, o que vamos a facer son unhas labores de mantemento, de limpeza, necesarias para sacar a acumulación toda de suciedade e minimizar o mínimo posible os danos en todo o espazo recuperado. Logo vamos a ampliar o que é a zona de excavación hacia a cara leste e norte, que será o equivalente case ao que hai agora escavado. O proxecto conta cun orzamento de case 400.000 euros e inclúe tamén a musealización da contorna. Vamos tamén a musealizar todos os achádegos que haxa aquí e na parte da capela e onde está a torre vamos a pasar o georradar para ver todo o que hai ali. Ademais, o presidente provincial avanzou que a Deputación vai solicitar á Xunta a ampliación do BIC ao conxunto de toda a península da Lanzada. Na actualidade está catalogado como BIC o que é a ermida máis a torre e queremos solicitarlle a ampliación como BIC da zona onde está esta necrópolis ata a carretera. Pola súa banda, o alcalde indicou tamén que o Concello vai lanzar un concurso de ideas para a renaturalización de toda esta contorna. Ten que ser un concurso por moi profesional, nosos políticos non somos quen temos que dicir o que hai que facer aquí, senón que deben de ser os técnicos cualificados, paisajistas, arqueólogos, arquitectos, enxeñeiros, hai unha carretera por aí, os que deben de poñer encima da mesa o que se debe facer no futuro con esta zona e dunha vez por todas, pois coidada, mimala, poñela en valor. Para este concurso de ideas, matizou Telmo Martín, e precisa a colaboración de todas as administracións, Concello, Deputación, Xunta e tamén Goberno do Estado.